A conselleira de Infraestruturas e Vivenda, Etel Vázquez, xunto co director da Axencia Galega de Infraestruturas, Francisco Menéndez, mantivos unha xuntanza de traballo co presidente e cos alcaldes dos municipios que conforman a Mancomunidade Arousa Norte, para abordar actuacións para a mellora da mobilidade e incremento da seguridade viaria nas estradas autonómicas ao paso por estes concellos. Vázquez explicou que na estrada Padrón Ribeira, que vertebra os concellos da marxe dereita da ría de Arousa, a Xunta vai executar traballos de mellora do firme no verán, supoñendo un investimento de preto de 680.000 euros. A intervención incidirá no incremento da seguridade, pero tamén nunha maior comodidade nos desplazamentos, tanto para os usuarios desta vía moi frecuentada no verán como para os veciños dos municipios beneficiados. O Goberno galego tamén vai levar a cabo reforzos do firme na estrada que une Cee e Ribeira, unhas melloras que comezarán no mes de xuño e suporán un investimento global de 764.000 euros. Vázquez Mourelle indicou que o seu departamento non só está a traballar no reforzo de firmes nas estradas, senón tamén se están a construir sendas nos municipios da Mancomunidade Arousa Norte. Nos últimos anos, en o que respecta ao Concello de Ribeira, leváronse a cabo dúas actuacións para favorecer o tránsito peonil. A construción de beirarrúas para completar o itinerario peonil ao longo de toda a estrada entre Oleiros e Corrubedo, que rematou en 2014, ou a dotación de beirarrúas en San Martiño, na estrada Cee Ribeira, en 2015. No Concello de Ribeira, realizamos dúas actuacións para favorecer o tránsito peonil. Estamos a falar das obras realizadas en Oleiros, na estrada Oleiros Corrubedo, tamén a travesía na estrada de Martiño, na travesía de Martiño, tamén estamos a realizar tamén sendas peonís no Concello de Boiro, o treito que vai entre Cruz Vermella e a propia travesía de Boiro. Na xuntanza intentaremos, o que trataremos é priorizar e avanzar nos seguintes treitos para a mellora de mobilidade e para favorecer o tránsito peonil e ciclista. Non só falaremos de sendas peonil, senón tamén de reforzos de firme para a mellora da seguridade viaria, porque temos programadas dúas actuacións importantes aquí nesta mancomunidade, na estrada Padrón Ribeira, que é a C305, e tamén na estrada Ribeira C, que é na C550. Actuacións de reforzos de firme que teño que decir que favoreceremos a mezclas bituminosas con betúns con caucho, polo tanto caucho procedente de neumáticos fora de uso, polo tanto favorecendo a reciclase destes neumáticos fora de uso. A conselleira lembrou que a Xunta tamén está a reforzar a sinalización horizontal e vertical nos enlaces da autovía da Barbanza para evitar a entrada de vehículos en sentido contrario. Estas medidas están consensuadas e coordinadas coa Garda Civil e a Dirección Xeral de Tráfico. O presidente da Mancomunidade e alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas, agradeceu a visita da conselleira e tamén as actuacións de mellora que se realizan nos concellos da Mancomunidade. Dar as gracias á señora conselleira pola súa visita, por atender aos alcaldes de a Mancomunidade, dar as gracias polas actuacións que ten feito e polas que en estes momentos podense desenrolar, como é a finalización, como ela decía, en San Martiño, na parroquia de San Martiño, en Oleiros, do último tramo na 305, e dicir que efectivamente un dos problemas que en este concello temos é que gracias ás ordenanzas de inclusión social vimos resolvendo con relativo, digamos, bons resultados. Etel Vázquez indicou que estes reforzos de firme se van realizar nas estradas do Barbanza e executaránse mediante o emprego de mesturas bituminosas con betúns mellorados con caucho procedente de neumáticos fora de uso, o que significa unha aposta pola sostibilidade.